Ola, eu son Diego Alonso e moitos de vos xa me conocedes pola miña profesión e sobre todo tamén polo meu rol dentro da Mostra do Encaixe. Se teño que pensar o que significa a mostra para min, podo vos dicir que é historia, porque me recordo nos inicios, os inicios pejando carteles por toda a Costa da Morte, por toda a provincia, cun cochiño estartalado, xunto ao meu primo Fernando, que hoxe é un médico que está luchando contra o coronavirus no Hospital Juan Canalejo. Recórdome como voluntario dentro da mostra tamén, recórdome como voluntario de Protección Civil, tantos anos acabaron como fotógrafo oficial da mostra. Orgullo de ver convertida a mostra nun evento de talla internacional, non só no referente á artesanía, sino no mundo da moda. Increíble, e orgullo tamén de ver a miña xente, as calles do meu pueblo, cheas de xente, cheas de alegría, cheas de ilusión da xente de Camariñas antes de empezar a mostra. Esa ilusión que se convierte en amistad de todos os camariñáns, en unión, en un pueblo unido e familiar. Compromiso e desafío, dando o mellor de min, superándonos cada ano mellor, sempre mellor, porque a Mostra do Encaixe non ten límite. A nosa Mostra do Encaixe non ten límite, Camariñas non ten límite. E esta situación é o mellor exemplo, un claro exemplo. Hoxe tócanos vivila dunha maneira diferente, pero isto non é un parar, isto non é un stop. É un empuje que nos temos que dar para que o ano que ven sea a mellor Mostra do Encaixe da historia. E se todos poñemos a nosa parte, así vai a ser, porque Camariñas, todo o que se propoña, vai no conseguir. E se estamos unidos, máis aínda. Nestes momentos estamos dando outra vez un paso máis no que é a Mostra do Encaixe, estamos diseñando a nova página web, enchendo de contenidos e traducindo a 3 idiomas, polo menos 3 idiomas, que vai internacionalizar máis aínda o que é o noso encaixe e o encaixe do mundo, para unir Camariñas co resto do mundo, porque o encaixe non ten fronteiras, Camariñas non ten fronteiras. E por último, facer un chamamento tamén a un recordo a que nestes momentos temos que estar todos unidos, todos apoiándonos uns aos outros. O máis importante vai a ser salir desto, desta crise sanitaria, e despois da económica. A única forma de salir vai ser todos apoiándonos, comprando nos nosos comercios, comprando un encaixe de Camariñas, axudándonos entre nós, sobre todo estando unidos, porque nós todos somos Camariñas.